Opa, xenteña da boa! Por onde andades metidos? Aí escaqueadiños, Bueno, hoxe imos dedicarlle por unión, bueno, como sempre, aquí vamos por tempadas, non? Pero algo moi importante é as verduras de tempada, como poden ser, bueno, verduras e non verduras, porque os cogomelos non son verduras, pero o verdadeiramente interesante de hoxe é a remolacha, cun arroz. É un caldo que xa teño feito aí. Bueno, estáse a facer. Vou coller un pouquinho de manteiga, que é un dos ingredientes que me fan falta para esta maravillosa receita. Mirade, manteiga, feixóns verdes, unhos cogomelos que xa teño aquí hidratados, unha castaña que imos a convertir en pó ou en anaquiños pequenos porque é o que nos vai aportar ese sabor a tempada na que estamos, non? Que estamos na tempada da castaña que, bueno, afortunadamente son castañas asadas, xa teño asadas. Agora mesmo a castaña non está limitada solamente para unha tempada, sino a temos seca durante todo o ano en fariña e en mil cousas. Un arroz, unha cebola vermella ou branca, dame igual a que teñades, 2 dentes de allo, un chourizo, e faltanos o interesante, a remolacha. Pero para iso, a quen temos? Temos ao gran Rafa Durán. Vino varias veces subindo cunha chalana por aí arriba, subindo tal, pero outro día vino pasar en globo aerostático, mira, pegaba unhos berros porque entrou, dice que non agora, Mixelos, bota aquí algo, tal. Nada, eu decía, onde vai? A donde me levo vento? Me decía. E foi o último que supender, o último de todo. Así que imos chamar por ela, a ver se nos fai caso ou non. Rafiña, onde andas, home? Oído na horta, chef, por suposto que sí. Que tal, Xoan, que amigo? Estamos aquí con Manuel, un especialista en remolachas, sí ou non? Bueno, eu son especialista en beterrabas. Non sei se che vale. Non sei, beterraba? Beterrabas, sí. Isto que ves aquí, nós aquí chamámoslle beterrabas. Ah, remolacha beterraba. Pois vamos a referirnos a beterrabas. Cando falamos de beterrabas, falamos tamén de remolachas. Sí, señor. E pedazo de beterrabas, Isto non é nada, temolas de a quilo. Estamos, espera que diga, en Raíz de Veiga, en Deiquí, ou Deiquí, mellor dito, non? Efectivamente. Que como decides aquí, ademais, nesta zona? Daiquí, son de Deiquí. somos Daiquí. E vos xades deiquí.com, onde poden a xente atopar o vosso produto, sí ou non? Efectivamente. Que facedes aquí en Deiquí? Pois nada, nós somos un grupo de persoas amantes da natureza que nos gusta producir alimentos sanos e sin residuos químicos dentro do que é este maravilloso sistema agrario tradicional que herdamos dos nosos pais. Sementarei no viño de clarear, en tanto no poco medre un meniño, un bello e un cantor. Porque ti és de aquí, a tua nai era de aquí, teus avós... Tamén, sí, todos éramos de aquí e nós seguimos vivindo nesta aldea grazas á agricultura ecolóxica. A ver, entón, esta beterraba, pedazo de bichas racas, aí está. A ver, Xoanqui, isto ten moito mérito, ten moito traballo detrás, Non, iso é unha beterraba pequena. É pequena? É pequeniña, temolas moito máis grandes. Canto máis grandes, máis tenras e máis sabrosas. Nós facemos unha agricultura sin presa, tal como se facía tradicionalmente. Como facían os ancestros. Que pasa, non levan... non utilizades maquinaria ou sí? Sí, maquinaria tú podes utilizar, é dicir, a agricultura ecolóxica non é deixar morrer de fame e enfermedade as plantas ou andar sachando unha leira dunha hectárea con un sacho. Entón, nin produtos químicos... Nos combinamos o que é a sabiduría da cultura agraria tradicional cas novas técnicas modernas que se conocen sobre cultivo ecolóxico e máis aproveitamos a maquinaria moderna que hai hoxe. Pero, de todas formas, a maioría do traballo que facemos é manual. Cando se colleita a... A beterraba empezas a colleitar xa no brao. Entendes? Pero o momento ideal é agora, no outono. Ah, amigo. É cando máis sabroso. E ademais, sabes que as beterrabas pois son un potente antibiótico natural. Tamén. Si tú comes beterraba cruda todos os días, olvídate de catarros e olvídate de gripes. Pois, amigo, creo que acertei, Xoanqui, creo que con Manuel acertei.
o amigo de Deiki, xa sabedes, deiki.com, e a xente pode facerse con este produto, que sí. Sí, Con este efectivamente, e moitos outros. temos unha web que se chama Daiki e aí figura o listado de produtos e a xente fainos o pedido mediante un correo ou hai unha tenda online tamén donde merca e nos entregámoslo ou enviámoslo directamente dun día para outro a súa casa. Graciñas, Manuel. Xoanqui, valenche ou non? Darnos unhas poucas, entón? Sí, pois follemos, mete aquí e ademais vadelas probar. Pois- Imos lavar ahora unha remolacha e quero que probades. Isto é auténtico xamón vegetal. Perfecto, agora probamos. Aí chas mandamos, vale? Dá boa conta delas, amigo. Hasta logo. Graciñas, compañeiros. Provala, porque hai que No, probar. vades probar, vades ver. Aí quedan argallando os dous, discutindo de sabe Dios que é. Pois ten razón. En cru. De feito, eu non vou parar de dicilo, non vou parar de dicilo porque estou na época esa onde din Xoan, que tes que cuidarte un pouquiño. Entón, comparto, non? Os alimentos en cru, sempre. Varias veces ao día. Non limitémonos solamente ás froitas, senón tamén ás verduras. O que víamos antes cando éramos cativos de Roger Rabbit, de novo, amigos? Pois é exactamente igual, unha cenoira, estas cousiñas, unha remolacha, en liscos, nunha ensalada e tal, nun carpaccio de remolacha, así con un pouquiño de allo por enriba con un aceite aromatizado con trufa, mallao. Bueno, imos ao rollo. Temos a remolacha aquí, que a temos fresca, e aquí o que fixen foi coller unha tarteira, enchela de auga, botar a remolacha, cocer exactamente, prácticamente eran exactamente iguais, Levou 45 minutos cocela. Como sabemos que está cocida? Igual que pataca. Vamos co coitelo, hinchamos e dá cabo, non vemos que está aí. Cuidado, non vamos deixar que abrande moito, porque aquí vai levar uns minutos máis de cocción, non? E ademais vai levar uns minutos máis de cocción xa picada. Polo tanto, o calor, isto en 2 minutos, minuto e medio, remata de cocerse. Podemos telo xa. Digamos que agora está ao dente. Está ao dente, dá o toque xusto para cortalo e que queda así de bonita. Ben, chourizo, a cebola, isto, vale, a manteiga, os feixóns, isto deixamos, isto vamos a facer un pó ao final, isto é o que imos a traballar, máis o caldo. Vinde para aquí comigo. Coitelo, cebola, aquí temos o caldiño, o arrecendo xa é brutal. Fíxeno con unha carcasa de polo, e se tedes un oso de xeonllo, un caldiño de carne, ben, moi ben. Estou mirando para aquí, un caldiño de verduras tamén? Tamén, un caldiño de verduras para esta receita ben, moi ben. Por certo, esquecinme de botar sal a este caldo, así que vai agora. Bueno, non me esquecime, ainda estamos a tempo, por lo tanto non foi un erro. Hai que quererse un pouco. Chisco de aceite de oliva virxe extra, tamén chamado AOV. A cebola, o máis duro. Unha cunquiña, un prato, algo para botar o lixo, para non picar todo isto en riba da táboa, sempre. Limpeza. Ben, e aquí temos unha ceboliña vermella, dame igual, se tedes, é que eu salironme moitas na horta este ano. Cebola vermella, entón, pues mira, tira para diante. Cortada moi picadiña, vale? Así. Con 2 allos non precisamos nada máis. O arroz que imos a facer agora vai a ser un arroz meloso. Vai quedar así con moita untuosidade para o padal, vai estar moi rico. Non vai quedar seco nin completamente húmido. E, inda que imos a traballar dun xeito similar a un risotto, non é un risotto. Un risotto ten que levar queixo. Algún purista di que o queixo que leva o risotto é o parmesano. Discuto. Pero bueno, eu penso que un risotto é unha forma de facer cun lácteo. A ver, me justifico porque temos queixos galegos que valen perfectamente para facer un risotto. Por eso de que parmesano, teño feito cada un con San Simón da Costa, que eso lle ronca o, xa sabedes, non? A expresión, ronca lle o eso.
Vedes, ben, é importante, que aquí pasemos un pouquiño de tempo en picar ben a cebola, É moi importante que se integre perfectamente co arroz, que non aparezcan anacos de cebola grandes aquí. Non é agradable. Non é que non sexa agradable, sino que restamos presencia a outros ingredientes. Os ingredientes ten que pasar moitas veces sutilmente polo padal, non? Como pode ser o allo, por exemplo, que é o caso. Ben, o teño no nada, o teño apagado, tiña antes encendido, vou poñer no número 4, mentras pelo ese alliño, vai a cebola para dentro. Aí está a Radio Galega aí posta aí toda a musiquiña a tope de power. Chega. Moi ben. Agora, un allo. Aí vai. E listo. Collemos unha culler de pau. O teño número 5, como quero seguir traballando, vou no baixar ao 2. E agora, para que comece xa a sudar un pouquiño a cebola, xa botamos un pouquiño de sal. Pouco. Só para a cebola. E para o obxectivo ese, para ese obxectivo. Para que sude un pouquiño a cebola. Por que digo pouco? Salgamos o caldo. Lembrade, xa o temos salado. É o que nos vai a salar o arroz. Por lo tanto, aquí, cuidado con seguir botándolle sal. Imos razonar as cousas. Vale? Moi ben. Adentro. Vale. E agora temos con ese aceite. Imos a botarlle un anaquiño así como este de manteiga. O sea, deixe que vaya facendo sin problemas, sin prisa, subín ao 3. Seguimos, outro allo o vou deixar polo de agora. O chourizo. O chourizo, que vas botar chourizo agora en medio de todo isto e tal, non sei que? Sí, pero imos a abrilo. Aquí máis que sabor a chourizo, o que queremos, o sea, queremos ese sabor ao chourizo, pero queremos este arume que ten de afumado, de pemento afumado, máis o magro. Penso que con medio vai nos chegar. Entón, o que imos a facer é isto. O chourizo que está así fresquiño. Quitamos a jabardina. Vale? E picamos nel hasta convertilo pois en anaquiños que a xente non sepa que chourizo, que teña ese sabor que xunto cos cogomelos, xunto ca remolacha, xunto cas castañas, vai nos lembrar a tempada na que estamos. Vai ser un pratazo. Moi, moi rico, moi axeitado a tempada. Encántame estas cousiñas. Cando chega o brao, sí que é certo que, bueno, eu o fago, non? Eu, na miña cociña, desde logo, identifico máis os sabores co romero, co romeu, co tomiño. En cambio, chega o brao, ca alfábega, cos sabores frescos, cas limas, con... E pasa tamén con as carnes, cos peixes, non? Os afumados, comenzan, non sei, eu creo que son lembrazas de fogar da casa, e cando nos quedamos parvos mirando para o lume, non? Os que temos unha lareira ou podemos disfrutar en algún momento do lume, pois creo que pasa exactamente igual cos olores. Ahora chega o frío, chegamos a casa un domingo, un sábado, tal, ou día por semana destemplado, e aparecen estes arrecendos, non? Do que estábamos falando, do que acabo de mencionar, e cambio conto, parece que entras non nun habitáculo que nos ampara das circunstancias climatolóxicas exteriores, non, parece que entramos no fogar, na casa. Canta culpa deso teñen as nosas nais, e as nosas aboas, Cando
chegan agora e sentimos esa castaña que comeza, sabes, eses arumes de castaña. Oh, están asando unhas castañas, ou están cocendo, cheiro fiuncho por toda a cociña. Veña, que non me dá tempo, nove, dalle tralla aí. Vai. Aquí temos isto, e de que colla un poquinho de crocante, ven. Vale. A remolacha témola cocida. Por lo tanto, xa temos feita. Si que aguanta uns cuantos minutos máis de cocción, Non vos preocupedes que non pasa nada, non se vos vai a pasar. Pero, por favor, incluíde eses superalimentos nas vosas vidas. Agora ríome moito co de superalimentos, porque hai superalimentos por todos os lados. O rollo ten que ser verde, ten que ser da horta e tal, e xa os superalimentos. Verá, ten razón, eu confío moito niso. De feito, non ando de carallada, cando ca mochila ando con un bote de allo negro e cousas desas. Eu que sei, cada un, outros fan viaxes por aí a India a encontrarse consigo mismos. Eu vou ao Courel, ou baixo a Rianxo, pido unha tapiña de breberechos e xa estou como na India, estou encontrándome comigo mismo. Vamos, entrame un karma, mi madriña querida. E despois de 3 lavariños, o karma xa é completo de todo. Xa é tremendo. Que máis? Botamos por aquí. Imos aló. Isto. Vou aproximando as cousas. Primeiro o viño. O viño. Que imos a facer con el? Imos a botarlle casi, medio vasiño. Estou deixando que se coza un pouquiño máis. Agora teño o punto guai. Buah. Déxame subir. 8, 9. Bueno, imaginades como pode quedar isto, non? Vosotros, agora mesmo, os que cociñades un pouquiño, sabedes o recendo que hai aquí, non? Vos lo podedes imaginar, non? Deixamos evaporar un pouquiño este alcohol. Un pouquiño solo, porque vai dar tempo de evaporar. E agora... o arrociño. Todo para dentro, que somos moitos. Veña, volta por aquí, volta por alá. 7, 6, 5. Aí vai. Damoslle unha voltiña. Non, vou a subir un poquinho máis, que baixa moito. Agora, vale. Que cada grau collo o sabor que queremos darlle aquí. Xo temos evaporado. Efectivamente, perfecto. Moi ben. Agora sí. Collemos cazo, escoador, isto vamos deixar para atrás, fora e fora. Uns feixóns verdes, así han de chegar. Para a cantidade que temos, chega. Con cuidadiño ahora, non romper as cousiñas e traballando pouquiño a pouco. Non fai falta estar todo o rato, os 20 minutos de cocción remexendo, Retiramos a tapa. Isto está que ainda está fervendo prácticamente. E aí vai. É meloso. Isto vai aproximadamente 4 partes de auga, 4 e media, según, mirade, cambia moitísimo, por eso é moi complicado dar unha medida exacta. Prefiro dicirvos, sabedes que son 18 minutos de cocción, pois dentro dos 18 minutos vosotros estade aquí controlando que o arroz non pasa nada, o ser meloso non temos problema en remexer, podemos remexer así pouquiño a pouco. Non quero darvos unha cantidade exacta de arroz con respecto á auga, porque sabedes de que depende moitísimo da superficie onde fagamos. É dicir, se nosotros facemos o arroz nunha tarteira que ten esta superficie,
precisamos menos. Se o facemos nunha paella que ten unha superficie, a superficie de evaporación é moitísimo máis amplia, por lo tanto vai evaporar a auga moitísimo antes. O mellor, estar atento a estas cousiñas, xa está. A remolacha, a protagonista, vai para dentro. Ben. E, por suposto, os cogomelos. Tamén. E agora non me vou apartar aquí, solamente unhos intres, e vou explicar para qué. Imos a remexer, a poñer este pratazo a punto, mirad a cor que vai a tomar isto. ¡Ah, que mola, que maravilla! Ben, aí, que se vai facendo, pouquiño a pouco. Isto é impresionante, amigos, de verdad que é algo fora de serie. Dicen que co arroz non se come pan, eu non sei como vou facer. Para non mollar. Vou dar unha pouquinha máis. Ai. Ben, vale. All right. Ok, yeah. Yeah. Bueno, como vedes, é que aquí, joder, que cogomelos, que rico, que mix, que xa, esto sí que é un mix, e non as de cinta do casés das gasolineiras. Déxete de carallades, isto sí que é un mix. Vale, castaña, da boa, galega, por suposto. Brazo batedor. E por aquí tiña este vaso. Casco cunhas oitelas, se non, o vaso batedor válenos perfectamente. E aquí imos meter. Vou deixar 2 para empratar e 3 para min. Parecemos ben. Cada un el arpeiro co que quere. Eu que as castañas. Oh! Vai. Castañas asadas. Po de castañas asadas. Listo. Que conseguimos? Conseguimos que todo este po, cando o botemos aí... Oh! Cando o botemos aí dentro, eu non sei, pero pouca diferencia estar na fraga do Belelli facendo así e estar nesta cociña, moi pouca diferencia vai haber. Bueno, compañeiros, amigos, amigas, me deixades, vou incorporar un pouquiño máis de auga, non pasa nada. Importante, sí, importante. Cando incorporemos a auga non pode ir fría. Eu xa vos dixen que o tiña quente, non? Hasta que ferva non vou a botarlle, non vou a incorporar auga. Neste caso estou falando de auga e caldo. Estou calculando o tempo, vai evaporar suficientemente. Se non lle incorporo agora, pejarase. Non, ainda non sei, ainda teño ao mellor 2 minutos máis que a auga que estou aquí. Todo isto estou pensando en alto. Que é o que tedes que pensar vos cando fagades un arroz así melosiño, vale? E quédame empratar con ese po de castañas. Botamos, corriximos un pouquiño máis. Deixade de mirar como queda isto, Ben, ben. Lembrade, como collemos, sempre así, nunca botamos aí polo medio, sempre por unha beira. Sempre, sempre, sempre. É moi importante. Oh. Bueno, amigas, amigos, nenos, nenas, avós, aboas, sogros e xenros, vémonos agora, vale? Un chisquiño, empratando aí na esquiniña da mesa. Ata agora. Cocemos en auga salgada cunhas pingas de limón a remolacha. Pelámola e reservamos. Nunha tarteira cun pouco de manteiga e un chisco de aceite de oliva rustrimos a cebola e o allo. De seguido engadimos o chourizo esmiuzado. Incorporamos o arroz e remexemos un par de minutos. Engadimos os feixóns verdes, a remolacha e os cogomelos. Cubrimos con caldo de carne e iremos incorporando segundo nos pida o arroz. Asamos unhas castañas e triturámolas. Empratamos e listo para comer.
O comensal espera por o arroz, e non a viceversa. Así que avisado os invitados, ao tempo na mesa, que isto non pode esperar. Outra cosa son as paellas das historias que poden repousar. Aquí non, aquí directamente. Non deixedes de asar esa castaña e botarlle este pó por riba non. Primeiro remexelo e despois agora por riba sal para botarlle un poquinho máis. Así, non deixedes de facelo, por favor, porque de verdad, nun prato de inverno, nun arroz de 7 estalos como é este, non pode faltar. Dá gusto porque cando rematas un prato destes, inda que dixan, oye, que tens que estar confinado, agora mesmo, eu estou no máis alto do pico dos montes do Xurés. Amigos, vémonos. Mañán é outro día. E lembrade, o sorriso sempre ten que estar presente. Sempre, por favor. Aí vai. Chapó.